En Xente Maravillosa xa comprobamos que hai galegos e galegas que dan a cara ante situacións de violencia machista. Pero a reacción que ven a continuación é especialmente conmovedora. Quen será a persoa maravillosa que nos emocionou ata as bágoas? Estad atentos porque imos descubrilo. Noelia, o noso testemunho de violencia machista, cuxa historia inspira esta cámara oculta, chega á cafetería onde se atopa cunha amiga, interpretada por unha actriz que hai moito que non ve. Noé, hola. Que tal? Ben, ti aquí? A nosa actriz proponlle a Noelia un plan para esta mesma noite. Sabel está aquí. A de Madrid? Sí. Entón, hoxe quedamos Sabela, eu, Carmiña, Raque... Vente. Noelia ten dúbidas. Non sabe como lle sentará o seu mozo que queira sair coas súas amigas. Bueno, pois falo con Pablo que non vai ter ningún problema, supoño. Problema vai ter, joder. Non, pero ao final quedamos cos seus amigos e cas moces e para deixarlos. Nós tamén botamos ti moito de menos, e levamos moito tempo sin vernos. Ai, Pablo! Hola. Hola. Que tal? O actor que fai de mozo entra na cafetería extrañado ao ver a Noelia cunha amiga. Ai, jo, que me lembro moito de verte. A actriz despídese e Noelia aproveita para comentarlle ao seu mozo que unha amiga que vive fora está na cidade por unha noite. Veo Sabela de Madrid, entonces como fai tanto tempo que non a vexo, vamos a cenar algo e vamos a tomar algo por aí. As túas amigas non se acompañen para nada. Hello. Por que non? Pero porque tens esa manía. Non, con canto se ditou María esta noite pasada xa. Non, mentira, que máis che dá? Como amiga e boa xa está, non hai problema. Xa, pero ti tes mozo. E que? É que non estás no mercado como ela. Parece que o noso actor captou a atención da muller do vestido verde, que permanece moi atenta á conversa da parella. Que máis che dá que vai un momento a cenar con elas? E despois xa non salgo con elas para que non penses nada raro? Pero... Sabes, son meus amigos porque as túas amigas son unhas guarras, vale? Mellas amigas non son unhas guarras, sí. Non. Sí. A muller de verde non pode creer o que escoita e está cada vez máis nerviosa. Estás estocando o pescozo. Sí, non sei se non... nerviosa. Non sei se non se está tomando o pulso. É polo teu ben, Noelia. Pero eu só vou cenar e xa veño de volta pa casa. Mira, para xa esta puta cena da merda, vale? Eu quero protexerte. Pero por unha vez... E con eles non vas a ir. Sempre vou contigo cos teus amigos. Por unha vez. Que cara son? Para. Para, por favor. Pedimos xa ao noso actor que finxa unha chamada telefónica e saia do bar. Que fará a muller de verde cando o falso mozo non estea? Sí. Sabes que non tens que aguantar ese. Que boa. Eso, a veces el pulso é un pouco tal. Pero bueno, tamén lle contesto que tampouco quedo calada, pero... Non. Porque a veces a min pues, sobrepasa o meu nervio, entonces contesto. Que tens que facer o que se queira, sábelo, non? Si, sí, home, si, sí, pero como xa quedáramos cos seus amigos, pues... Está mordendo a lingua. Noelia mándalle unha mensaxe de audio á súa amiga ante a mirada atenta da muller de verde. Mira, que ao final non vou poder ir porque ao final non me quedara, pero quedara ca miña nai. Entón, para non deixar tirada a miña nai, quedamos outro día. Pedimos ao falso mozo que regrese. Cando a muller de verde ve que se achega, mira cara ao chan impotente. Xávese a María de que non vou agora á noite. Vou quedar con Fernanda agora. Que lle teño que entregar aí unhas cousinhas. Entón, estate co tema do móvil operativa. Entón, se vas con Fran, podo ir 10 minutos con ela. Ti vaste pa a tua casa e punto. Pero que máis chega? Que non? Vou así directamente. E menos así todavía. Así como? Co vestidito. Non se me ve nada, Fran. Tío, que vas buscando guerra. Buscando guerra de que, tío? Madre, que te parió. Tiña dicho que eu non vou entrar. Tu vas buscando guerra, está dicindo. Entón, eu vou buscando batalla. Vou 5 minutos e xa veño. Que non vas a ningún sitio. Vale. Agora sí que xa está poñéndose no medio visualmente. Estate co móvil operativo. Case non teño batería. Bueno, pois pides lle unha merda dun cargador aquí a do bar. Non te pasas. E me pasas unha. Non, que? Que che dou o meu teléfono, chamas con min, se queres. Estou falando que a miña moza. Sí, perdona.
Perdona. A muller de verde reta coa mirada ao mozo maltratador, pero está tan impactada coa situación que non sabe como intervir. É de noite para casa. Xa non hai lugo ni hoste. O mozo marcha tras ameazar a Noelia, que queda desolada. Pero o que sucede a continuación emociona a todo o equipo. Además de un toque de denunciar ese tipo de cousas sin hacer lo correcto. Ay, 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 que está emocionándose, pobriña. A muller de verde non contén as vaguas, pero saca forzas para dirixirse a Noelia. Mira, ¿puedo falar contigo? Sí. ¿Vas conmigo? Aquí, muller, ven. Mira, ¿por qué aguantas esto? A ver, é lo que era. O que pasa é que me fastidia un pouco que xusto hoxe, que teño unha amiga que vende Madrid, pois que xusto hoxe que non queira que... Que vaya hasta xa non é só que teñas unha amiga que veña de Madrid, nena. É que... Estás falando mal. Días como hoxe que tuvo un mal día no traballo, pois pagas pero un pouco comigo. Este. Bueno, a veces contesto mal, entón, bueno, que lle pues... contestas con? Sí. Pero ti podes contestar con che de agarra. Xa, non sabes o que estou vendo aquí? Estou vendo un maltrato, nena. Moi ben. Non. Como que non? No. Está che dicindo que tens que facer isto, che dixo como tens que ir vestir. O que non lle gusta que vaya cos vestidos, como home. Como se vas enseñando a cona. Chame, pero a culpa tamén é miña, porque se fixera un pouco caso e xa estaba. Que estás onde quero? Jolín, eu quero. Mira, son muller maltratada, vente fin por isto. No. Si? Sí, no. Vente fin por isto. Que cho digo en primeira persona, en serio. A muller de verde tamén foi maltratada e todo o equipo derrúbase ao escoitalo. Buah, buah. Pero non son unha muller maltratada. Sí, que está lo sendo. Está lo sendo en público. Como se atreve en público? Xa non quero nin pensar o que xa fai en privado. A ver, na casa, a ver, hai momentos que si, home, que me agarra dun brazo un pouco, pero xa está, non me pega ni nada. Quer dizer, agarra-me así un pouco e xa está, digo xa que pare, para. Pero que non se pode tocar. Bueno, pero non me pega ningún bofetón ni que nada. O maltrato non é pegar. Non é só pegar. Que o maltrato empeza polo que ti che está facendo aquí. Canto tempo levas con ese personaje? 2 anos. E leva 2 anos aguantando isto ou despois? Como é isto? E que eu empecé así. Empezou por decir má roupa. Con quen podía ir e con quen non. Xa, pero agora, por exemplo, se si dixo que iba a volver e se me ve aquí... Que pasa se te ve aquí? Tes medo? Agora recibir chame. A muller de verde quere chamar a Garda Civil para protexer a Noelia. Pero ti fuches maltratada? Claro. Moitos anos. E sigo sendo. Entón, que se o deixo vai seguir? Non debería, se o deixas como tens que deixar. Denuncia xa, o canto. E como vou denunciar que me vai creer? E que me vai creer? Como que che vai creer? Eu vou che de testigo. Eu relato que vien aquí. Pero aquí, ao final, non unha persona de fora. Como que non houve nada? O que vos coitei o que che dixo? Eu fago polo teu ben. Non gano nada con isto, nin perdo. Ao contrario, meto en un fallón. Pero estou obligada a denunciar o que vin, eh? E se denuncio? E se denuncias, si que? Que non estás vendo todo o que está salindo na televisión? Que queres ser un número máis? Dentro do tempo vais ir a olla por completo. E se que se queda esta tua amiga, que pasa? Que vais enfadar, non me vai deixar. Non te vai deixar, é que é o teu dono. E se tu pachelo na calle, na calle o deixas, eh? Tirado como un cão. Sí, pero se o deixo, quen vai quedar como un cão, vou ser eu. Por qué? Porque ele quere-me moito, pero e cuida-me. Ti miras teu espello todos os días? Sí. O pedazo de muller que eres? Ti queres denunciar? A muller do vestido verde falou dendo corazón e a experiencia e animou a Noelia a denunciar e fuxir desa relación de maltrato, ofrecéndose como testemunho. Nos no control, xa non aguantamos máis a emoción e saímos para dicirlle que é maravillosa. É unha persoa maravillosa. De corazón maravilloso. Como te chamas primeiro? Chámome Rosana. Este é un programa que se chama Xente Maravillosa. É un programa que o que fai, de alguna maneira, é sacar a mellor cara das persoas.
porque moitas veces é verdade que danse situacións deste tipo, hai xente que mira para outro lado, pero non só que estamos demostrando que hai moita xente que non é así como a ti. Por eso dicimos que hai moitas persoas maravillosas. Pois sí que as hai. Máis tendría que haber. Ou interveso ou interveso. A mí me dá igual quen sexa el, quen sexa ela ou quen veña pola porta. Pero removeu xa ti emocións por dentro? Home, claro que é un vecín así. Que pensas que o fai porque te queren e o que fan é irte anulando pouco a pouco, anulando. O da roupa impresionoume moitísimo. Así empezan moitas chavalas xóvenes. Así empezan moitas miniñas que ahora teñen 13 ou 14 anos e xa están con eso. Moitas grazas por reaccionar así e por axudar a Noelia, porque o mellor, pois, noutra situación non se teria dado de non atoparte contigo. Gracias. Tengo unha aperta, sí. Relaxa xa. Moitas grazas.